Antes de nada, as baixas, hai alguna baixa, están todos en forma. Están todos disponibles e temos a única duda de Damián, que acaba de completar o entrenamiento, pero bueno, valoraremos aí un pouco o que facemos con él, se de inicio, se despois, veremos. Como se plantexa un partido con 3 goles de ventaxa e sabendo que o equipo rival xa remontou 3 goles anteriormente? Pois non poñendo foco en eso, porque eso ademais non é algo que nos podamos controlar. Temos claro o que temos que ir a facer ali. Se puséramos o foco en eso, teríamos cero opcións. É dicir, nos temos que poñer o foco en ir ali a polo partido, en ir ali a tratar de ganalo, esa é a nosa mentalidade. Dixen antes de xogar contra eles no primeiro partido que necesitábamos dous moi bons partidos, falta o último, falta o definitivo. Creo que nos vamos a deixar todo, creo que os xogadores van a deixar todo o mellor de sí, creo que tamén vamos a traballar con unha idea colectiva e con esa intención vamos, con a intención de saber que eu non sei o que vai a pasar, por decirlo de unha maneira, que non o sei, pero si sei que eles son un bo equipo, si sei que eles son unha boa plantilla, pero tamén sei que nós tamén o somos, e que tamén sei que nós temos recursos e argumentos futbolísticos para poder gañar a eliminatoria, e iso é o que vamos a facer, tratar de exprimir ao máximo todas aquelas potencialidades que temos e de buscar a vitoria, non hai outra, nós temos que salir ali a por a vitoria, seguro. Bueno, me imagino que o vestuario estará máis mentalizado que nunca, que en toda a temporada, aparte que é un partido decisivo, tamén, digamos que é un partido que se xoga todo. O vestuario estuvo sempre mentalizado, estuvo sempre comprometido, nese sentido non hai ninguna duda. Logo hai mellores e peores momentos para todo o mundo, como é normal e como é todos os ámbitos da vida, pero o compromiso dos xogadores sempre estivo e creo que estamos adaptados a este tipo de situacións e a este tipo de partidos. Sin ir máis lesos, nos tuvemos que ir a Villa García a darlle a volta ao marcador para seguir con opcións e, bueno, infelizmente logo non o cerramos, pero sí que fomos capaces a sacar ese partido e a exigencia de ganar estivo sempre. E nada, o que temos que facer é poñer o foco naquelas cousas futbolísticas que nos poden levar a poñer en dificultades a un gran equipo como o Badalona e a eso vamos. É dicir, non é un partido para especular, é un partido dentro das dificultades que vamos a ter, de que vai haber diferentes momentos, é un partido de que ves que está aí e non podes especular, tens que tratar de ir e de agarralo e de collelo e de leválo, logo veremos que pasa. Pode perxudicar máis o Compostela con respecto a Badalona o calor, a erva artificial, ou consideras que non son elementos que teñen incidencia? Son elementos que están aí, son elementos que evidentemente teñen incidencia, pero son elementos que no mundo do fútbol te vas a encontrar e máis dunha vez. Por lo tanto, nós temos tamén xogadores con recorridos, xogadores que tamén foron fichados un pouco para este tipo de situacións, que están adaptados, que xogaron en estas condicións máis dunha vez, e podo falar de Crespo, de Parapar, de Armental, de Samu, de Cobo, etc. Entonces, todo o equipo está moi mentalizado e o premio é o suficientemente ambicioso e o objetivo que levamos perseguindo desde o día 1 como para prestarlle atención a todo eso. Prestaremos atención a ter unha boa hidratación, a descansar o mellor posible e sobre todo a preparación do Coco. A preparación do Coco é pelear cada duelo como se fora o último e dalo todo hasta o último minuto, facer o partido o máis completo posible. Me imagino que, bueno, xa tes unha referencia do Badalona xogando no ataque, con ese partido co Cornellá, que é o que mellor, o que destacarías dese Badalona, o que vos pode facer máis daño? Bueno, aquí atacaron moito tamén, e hubo fases do partido onde eles levaron máis a iniciativa con balón que nós, por lo tanto xa sabemos un pouco como atacan, tanto o que fixeron co Cornellá como o que fixeron contra nós. Espérome algo parecido, espérome evidentemente un equipo que che veña a presionar alto, que presione alto nos reinicios, que trate de levar a iniciativa e tampouco espero algo moi diferente, seguramente perfiles de xogadores distintos e vamos a ver un pouco o grado de riesgo que quere correr, en que momento quere correr, se ocorre máis de inicio, se ocorre no discurrir do partido, para eso estamos preparados, nos conocemos ben, eu creo, ambos equipos e creo que estamos preparados para poder facer ese bo partido que necesitamos. Un gol sería
gloria bendita. Un ou dous, se podemos facer dous. Despois do 3-0, ahora pides. Aí estaríamos xa xogando por resultado. Nós desde o principio non podemos pensar no resultado. Temos que pensar en ganar cada tramo de partido se podemos. Sabemos que vai a ser difícil, pero como digo, temos capacidade e hai que ver de que forma nos podemos facerlle daño a eles e minimizar o daño que nos poden facer a eles. Como che digo, non podemos especular. Outra cousa é o que vai marcando o desarrollo do partido. Como foi a tua semana? Non sei cantas veces viches o partido, como te podes, supoño que aislar tamén un pouco de todo o foco, de todo o ruido na semana máis decisiva, como viches ti esta semana? Bueno, a nosa semana, a semana do corpo técnico é sempre moi parecida, é máis ou menos un proceso similar sempre, de mirar un pouco do rival e sobre todo extraer aquela información concreta e precisa para darlle aos futbolistas e que teñen reciente, que nos enfrentamos ao mesmo equipo. E, non che vou a mentir, se pasara máis rápida e puderamos xogar o partido antes do que vamos a xogar, mellor. O certo é que onte sí que fui capaz de desconectar un pouco, te pos a facer outras cousas e fui capaz de desconectar un pouco, pero sí que temos ganas de que chegue xa e de que termine o mellor posible, que é o que todos ansiamos, e de dar unha gran alegría toda a afición que nos vai a estar seguindo e que teremos moi presentes, esos poucos que podan ir alá e todos os que estén aquí empurrando e con ganas, decirles que vamos a tratar de darlo todo e que vamos a ver se somos capaces de darlle esa gran alegría. En chave futbolística, non sei, unhas chaves para min, sobre todo viendo o partido que eu teño na cabeza, pode ser a figura Charlie-Maceira-Charlie, se son capaces de ganar duelos, de reter o balón, de sacar faltas. Claro, non sei un pouco canto incidiches neles durante a semana. Sí, estou de acordo contigo que diría que non só Charlie Maceira Charlie, sino todos aqueles xogadores que en certos momentos sean sobrepasados pola pelota ou cando estemos atacando, se eles van a apretar alto, aí vai estar unha das chaves do partido. Sí, seguramente ganar esos balóns, quedarse con elas, que nos fagan falta, poñer a xogadores de cara. Ese aspecto deses xogadores, os xogadores de arriba van a ser determinantes e por eso tamén estou moi confiado porque creo que están todos en un gran momento. Falabas antes da afección, creo que vamos sobre 150 a Badalona, ademais a pantalla xigante, non sei un pouco, se comentou no vestiario, sabes que hacía estar moi pendente de vos? Sí, perdona. Non, se comentou o vestiario o feito de que hacía estar pendente de vos, de que haxa xente que vai a Badalona, de que Quintana, que vai a ver unha pantalla. Sí, estamos ao tanto de todo e por eso cando nos falten forzas en algún momento, pois trataremos de visualizar e de pensar que en vez dos 150 pois cambiamos a camiseta a algúns do Badalona. Todo está no coco, todo está na mentalidade e o que temos que facer é poñer o foco no retángulo de xogo, no que pase aí, en como combatir e como contrarrestar potencialidades e atacar un pouco as debilidades do Badalona e esperemos que salga ben, que todos queremos. E despois de toda unha tempada viaxando, así que con un par de desplazamentos longos, Ribeiro e Valdeorras especialmente, o desplazamento de hoxe, que ides facer, como ides a levar, dá tempo tamén para charlar moito e para preparar moito, non sei que ides facer. Bueno, non dá tempo para moito, xa che digo, porque acabamos de adestrar ahora, salimos ás 12, vamos directo ao aeropuerto de Porto e comemos ali, cerca, viaxamos a Barcelona, chegamos sobre as 8:30 máis ou menos, ás 9:15 creo que está estipulado a cena, imagínate, logo descansar, logo a charla e o campo. Non vai haber tempo para moito antes do partido.